En Bouzas, entre o Rápido e o Laracha. O Laracha, fixádevos no dato, unha derrota nos últimos 9 partidos e está en descenso. Hai igualdade por arriba, pero tamén hai igualdade por abaixo. Marcou Alexandre este gol cun lanzamento dende fora da área e despois empataría o Rápido xa na segunda parte cun gol de Carlos Pereira. O Rápido, que, bueno, que me perdoen porque non o mencionei como un dos candidatos a entrar entre os 4 primeiros e é outro deses candidatos. Sí. Hai equipos que están crecendo moitísimo. O Ordes, o Bouzas, o Arosa, que xa leva un tempo. Creo que están poñendo a competición moi difícil para esos...